Hola a todos, queridos videntes, y bienvenidos a una nueva parte, bueno, un nuevo capítulo de Dishonored. Bueno, Dishonored en galego, que quede claro. Ai, sempre me olvido destas cousiñas. Ben, como vedes, aquí aí está o arco voltaico das narices. E non podo pasar por aí. Que imos facer? Moi fácil. Vimos para aquí. Clavering Boulevard. Encantador sitio, verdad? Moi ben, aí está o despacho do doutor Galvani. E temos que ir aí a buscar, pois, vísceras de rata. Bueno, menos mal que os gardas son medio lerdos e non me poden ver dende aquí arriba. Oícala. Así que sigamos, con cuidado de non caernos. Non quero espichala. Xa tan novo como son. Oi, quedei atascado. Moi ben. Hora de entrar. Veña. Un alleamento de morada. Así me falta o pan. Estas aventuras son máis largas que un día sen pan. Temos unha moeda. Que temos aquí? Unha caixa forte. E non teño nin idea de cal pode ser a contraseña. Aí nada. Oi, que lle é isto? Ah, un farol. Moi ben. Un cinceiro, pistolas, por aí. Moi ben. Imos aló. Unha bolsa. Moi ben. Seguimos andando. Non quero que me pillen estos condenados. Creo que por aquí había criados. Pois, nada, virotes anestésicos. Xa sabes, eu non quero liquidar a ninguén. A ver. Espera, Ahí ¿has están. tocado el picaporte del laboratorio del doctor Galvani? Sí, eso creo. Entonces lávate. Las ratas dejan sus esencias vitales por todas partes, lo dijo el doctor. ¿Esencias vitales? O sea, ¿entrañas? Eso creo. Así que frótate bien las manos. Estás impuro. ¿Impuro? ¡Qué tontería! No podemos... No, ya te lo he dicho. Con alcohol o vinagre blanco. Vale, vale. ¿Y qué hace ahí todo el día? Ambrose dice que cría ratas portadoras de la peste. Tus amigos son tontos. El doctor es brillante. Si alguien puede salvar esta ciudad, es él. El galeno real nos salvará. Dicen que su nuevo elixir es más efectivo contra la peste. No entiendo cómo Galvani puede admirar a Sokolov. Por muy galeno real que sea, dicen que es un animal. Un mujeriego supersticioso que pasa más tiempo con prostitutas que en el laboratorio. Ai, que ¿Va a ser así siempre cuando señor. estemos casados? Me temo que sí, ¿no? Xa tedes peleas de Espero parella, que no. de Te parella. lo digo desde ahora. No tengo fuerzas para eso. E deberá un asesor matrimonial. Que leria. Bueno, parece que se foron. Así que... Oh, oh. Parece que non me veu aínda. Moi ben. Moi ben. Bueno, terei que levarme hasta o millo. Non quero que quede aí nas escaleras e que se lle torza o pescozo. Síntocho, macho. He de mantener este puesto. Si dice que le lleve una botella, se la llevo. Si dice que le lleve comida, se la llevo. Oi, que cona. E que é isto? Querida señora Benton, cando limpe o meu estudio rógolle que limite as súas actividades aos solos. Por favor, abstéñase a toda costa de intentar limpiar ou ordenar o meu estante. De feito, sería mellor que gardara as distancias. Do contrario, vereime obligado a replantearme se seguirei contando co seu emprego. Saúdos, o doutor Galvani. Posdata. Dado que estarei uns días fóra da cidade, que lle deixeille tamén o seu soldo pola próxima semana. O banco estará pechado, así que me temo que a falta da mitad, pero non queda a menor duda de que terá o resto pola semana, naturalmente. Moi ben, raparigo. Joder, que ratas, cantas ratas. Nótase que aquí non hai ratibrón. Ah, aí hai trampas, pero seguramente terei que romper o cristal. E non quero facer barullo. Veña, pechamos. Que é isto? Ah! Feto de rata. Oi, que cona. Oh, eso sí que me fai falta. Aceite de balea procesado. Hola. Hola, querido. Ratas. Que hai por aquí? Oh, creo que é o decano enlatado. Oh. Ven pa cá. Faime falta. O remedio espiritual de Piero é o mellor. O mellor reconstituinte que existe. Dígovolo eu, eh. Dígovolo eu. Vísceras de rata por aí. Ah. Fregadeiro. Bueno, fai falta que teño que hidratarme un pouco. Ah, facíame falta. Non teño nin idea. Vale. Imos ver que máis hai por aquí. A chave... A ver. Conduta das ratas ao seu exterminio. Pasaxe dunha serie de entrevistas con traballadores da calle que se derratizadora Elena. Solíamos ir cunha bolsa cun pau, cun clavo no extremo, e pillábamos tantas ratas como podíamos nunha noite. A garda pagaba a peso, o meu marido Benjamin e eu traballábamos casi sempre sós e dábanos para vivir. Se encontrábamos algún sitio que estuvera especialmente mal de ratas, a veces pagábamos a unha pandilla de golfos da calle para que nos axudara. Dos máis xóvenes, que non daban problemas, pagábamoslle con pan e sidra. Entón merece a pena. Entón ao mellor eu hasta iría a matar ratas, fíxate ti. Cando chegou a peste, as ratas eran diferentes, máis grandes e con malas pulgas, un pouco máis rápidas. Había que andarse con ollo, se as acorralabas volvíanse contra ti e atacábanche. Conseguín saír con vida polos pelos varias veces nas cloacas. As mordedoras doen algo, pero ese ruído que fan, o que ten que ver, é o que te vén polos sonos pola noite. Volveuse máis perigosa e a garda empezou a pagar mellor. Pero eso non durou, porque tras certo tempo demasiada xente morreu devorada intentando encher unha bolsa. Un desliz e estabas acabado, devorado e roído ata os osos. Así é como perdín ao meu pobre Benji. Vaya, síntocho moito, Oliver. Alguén terá que parar os teus balóns. Seguro que encontras a outra persona igual de capaz. En serio? Digo moi en serio. Evidentemente, la rata portadora de peste es distinta de la rata común, pero ¿en qué sentido? Evidentemente, la rata portadora de peste es distinta de la rata común, pero ¿en qué sentido? En el tamaño y en la aspereza de su piel. Y creo que en inteligencia, aunque los experimentos al respecto no se han completado. El estudio zoológico de Coriander solo describe la rata común, lo que significa que las ratas de la peste llevan aquí como mucho 5 o 7 años. Esta no fue una migración gradual. ¿Podrían haberla introducido adrede? ¿Una potencia extranjera, quizá? Oi, esto pasa de castaño oscuro. Ben, as vísceras están aquí detrás. Supoño que habrá algún libro. Es azul. Ese... Oh. Aí estás, cabrón. Pieiche, pícaro. E aquí as temos. Deliciosas vísceras de rata. Trae pa cá esa pasta. Un remedio espiritual. Va, imos ver isto. Capacidade das cloacas no mes de Redes. Pidíronme que conte o problema, así vai. Cada ano tócanos traballar como posesos durante o mes das Redes. Apenas vexo a miña familia, xa é bastante malo que a rede de alcantarillado está obstruída coa basura da pesca, restos de caixas e redes, pero ademais a auga cheira a tripas de lamprea. Temos que deixala lista para o mes da chuvia ou saberemos o que pasará. E tampouco é que so... Seguro que son telecos. Que esas malas brevas dos enxeñeiros de camiños. Vaya, tiña que ser de camiño, sinto moito polos de Teleco, eh. Os de camiños son aínda peores, según parece. Desos malas brebas de enxeñeiros de camiños axudan moito, precisamente. Levo case 28 anos neste traballo e nunca vin a ningún deles baixar por aquí, salvo para comprobar se esta aguantará cando vayan a levar outro dos seus bonitos puentes. E estos últimos 3 anos foron aínda peores, a razón é a seguinte: moluscos de río que se meteron pola rede. Cando oes un home por diante aullando, gritando como se estuvera queimando, saímos todos disparados. Non hai elección. Síntocho, raparigo. Vaya, parece que estaba teorizando sobre os moluscos. Oh, vale, que por aquí podes sair. Encantador. Algo por aquí. Un libro, según parece. Non, macho. Fecha eso, polo amor de Dios. Bueno, xa sabedes, se queredes cajar a gusto, lede esto, A pena do Leviatán. Leo ou non? Nah, creo que xa tuvemos suficiente lectura por hoxe. Así que, ímonos de aquí. Imos ir á destilería a darlle un toque especial ao licor. Ai! Pupa. Pupa. Moita pupa. Ondia, plumas de gorrión real. Dende logo. Mereceu a pena. Aí está, a destilería de whisky de Dunwall. Podería baixar por aí. Pero non. Quero unha baixada segura. Non quero partirme a outra perna. Moi ben. E ademais é hora de poñerse o salto. Atención, porque seguro que nos ha de facer falta. John Claveryn Boulevard queda designado como zona restringida. Home, carne de balea. Facíame falta un aperitivo. De sufrir registros o encarcelamiento. E de paso, un elixir de Piero. Imos aló. Veña. Vaya, parece que vai haber maleantes de pouca monta. En fin, espero que non lles dé por nada malo. Bueno, por nada excesivamente malo. Vaya, parece que xa encontramos as primeiras Se dice persoas. que es como un fantasma y lleva un ejército de sombras. Home, gracias, non sabía que me tire. No es un simple jefe Ah, como Slack. non falen de min. No, Malagradecidos. es un bicho raro. Va con chiflados. Hace rituales y eso. Talismanes y tal. ¿Acaso tienes miedo? Pues claro. Daud no es un tipo corriente. Está tocado por el forastero. Le ha concedido poderes. Puede rebanarte el pescuezo desde bien lejos. Oh, vamos, é como a min. Bien, sin duda. No es Debería de casualidad falar que con él. pocos se atrevan a decir su nombre. Con los afligidos y sabuesos salvajes. Vive en el barrio anegado. Eso dicen. El mejor escondite para un asesino. Vaya, interesante, sen duda. Mierda, ha sido suerte. Cuando eres bien parecido, ¿quién necesita suerte? Pues tienes cara de lamprea. Paga. No seas así. Cara de lamprea. Oye, ¿cuándo va a venir Slackjaw? Cuando esté la próxima remesa de elixir. Querrá ver cómo va todo. Pues más te vale que espabiles, ¿no? Todo va bien. Este alambique marcha como una de mis timbas. Veña. Ide marchando, raparigos. Demasiado lenta. Entramos. Oh, sí. Oi, Calaria. Oh, vale. ¿Qué tenemos aquí? Solo es cuestión de tiempo, amigo. ¿Dónde estás? Te encontraré. Vaya, ao mellor isto aínda me sale está ben. Vamos, desplegaos. ¿Qué está pasando aquí? Bah, no habrá sido ¿Hay nada. alguien ahí? Parece que se están retirando. Van a apuñalar a alguien. Mierda, cabrón astuto. Así que Oh, non me alabes. No a la abadía ni a la oficina del decano supremo, sino a otro sitio, donde preparan a los decanos para ser muy religiosos. Está claro que hay alguien por De aquí. locos. Cuidado, solo quiere saber dónde se ha metido su hermano. Buen adentro. Conoces a Eddie. Lo hace bien cuando está sobrio. Lo recuerdo. En Brimsley se escondió toda la noche en el montaplatos. Sí, de habitación en habitación. Chavales dormidos. Un decano dando clase a unos chavales. Dos tipos preparándose con esos sabuesos. Claro, lo normal. La cosa se puso rara. Una especie de maquinaria. Y una mujer riéndose. Riéndose sin parar. Luego música. Un sonido cutre, cutre y raro. Eso lo asustó. ¿Y no estaba borracho? Dice que aún lo oye de noche. Y nunca encontró a su hermano. <laughs> Muy buena, Rodney. Vale, tengo una para ti. Aquí hai un Bien, cable. vamos. Vale, allá va. El noble con la criada yació y los dos armaron un buen escándalo. La mujer del noble un cuchillo cogió y dio cuenta de tanto vándalo. <laughs> Ah, ya lo pillo. La mujer los apuñaló a los dos, ¿no? Sí. Esa es la esencia. Te toca a ti. A ver, déjame pensar. Moi ben. Xa estamos nun sitio máis ou menos seguro. Sí, tengo una. ¿Listo? Te escucho. Había un marinero de Portney que por una mujer se pirraba. Le dio su dinero, se le dio el plumero y eso es todo. Oh. Ah, sí. ¿Qué ha sido eso? Habrán sido las ratas. Vaya, un cadáver. Sé que estás ahí. Oh, menos mal, non me pillaron. Que si non iba armala ben. Creo... Estás aí, eh? ¿Se ha instalado aquí alguien? Ah, sí. Xa che pillei, eh? Ah, faime falta o remedio, menos mal. Peste. Pasaxe dunhas anotacións dun filósofo natural. Levo máis dun ano estudiando esta maldita peste, reunindo e diseccionando ratas a millares, dado o seu rápido ciclo de xestación e maduración, foi posible criar numerosas xeracións destas criaturas. Os propios roedores parecen inmunes á peste, pero transfírenas facilmente entre miembros da súa especie, quizás a través de ácaros. O sangue das ratas conta coa súa propia historia. que me vén permitindo calcular o número de xeracións que dun determinado grupo de ratas viveu coa peste. Isto nos plantea outra duda: os especímenes recollidos das partes máis pobres da cidade, nos barrios baixos, presentan unhas cepas máis antiguas da peste, mentras que os achados cerca dos muelles, por onde presumiblemente chegarían á nosa cidade as ratas estranxeiras portadoras da peste, presentan unha cepa máis recente da enfermedade. Podería significar que eso, que ratas foron transportadas aos barrios baixos dunha forma non resolta evidente? Proseguirei cas miñas investigacións. Como mínimo son proba evidente de que o elixir de Sokolov e o remedio de Pierre son moi eficaces como protección contra a peste se se consumen en dosis suficientes. Encantador. Vale, por aquí abaixo parece que non hai ninguén. Aquí está. Que sí. Instruccións de uso. Coloca un frasco vacío de elixir no pitorro antes de poñelo en marcha. Abre a válvula, recolle o frasco cheo e repite hasta que quede vacío. Ah, yeah. Oh, un elixir. Unha espiral colgante. Ah, está vacío. Ah, vale. Que quen lle están dando a leria esta? Oh, cartos, veña, pa min. Os cartos que andan no chan non son moi ben recibidos, sabedes? Frasco vacío, botella vacía. Moi ben. Temos por aquí un remedio espiritual. Oi, que leria, outro cable. A unha, dúas e tres. Oh, sí. Ah. Teño un aí. Todavía hay alguien merodeando. Uf, por pouco xa pensei que me iba a coller. Oh, vaya, as ratas parece que se comeron a un. Moi ben. Ese está fora de combate. Eso. Tía dormir la mona. Imos a ver se podemos sair por aquí rapidamente. Que estos tipos... Todavía hay alguien merodeando. Oi, que ¿Quieres algo de fumar o comer? Cállate. Está claro que hay alguien por aquí. Cuidado. Ah, sí, un sitio aínda máis alto. Que gusto. Alguien quiere salir herido. Non? Séntocho moito. Se queres ti, se non me deixas escapar de aquí ¿Se ha polas instalado súas. aquí alguien? Crackston, irei pola mañá a comprobar como marcha a remesa. Non olvides levar pantalóns esta vez, así é ta a fórmula. Unha parte de elixir de Sokolov, unha parte de pasta de resina de haia e dúas partes de agua azucarada. Eso é todo. Canto máis mexunxe de verdade botes, menos queda para repartir entre o resto e menos diñeiro gano. Isto non é beneficencia. O Slackjaw. O mandíbula solta, dirías. Moneda romana. Facíame falta. Esencia de cicuta tamén. O barrio da destilería. Todo o imperio, o whisky Old Dunwell non só é a mellor bebida da súa clase, senón tamén un importe de tradición cultural entre xente con criterio, tanto sofisticada como corrente. Os capitáns que surcan o gran océano nos navíos sempre gardan unha botella nas súas dependencias para ocasións especiais. Os bons restaurantes e bares sempre teñen existencias. Os granxeiros de toda Gristol celebran con whisky Old Dunwell o nacimento dun fillo sano. Pode que algúns discrepen e prefiran bebidas máis intelectuales como o brandy King Street ou outra das marcas Morley. Pero as ventas de Old Dunwell se mantiveron elevadas durante os primeiros anos do reinado da emperatriz Jasmine Kaldwin, tenencia que se espera que continúe. O whisky Old Dunwell, envellecido e embotellado no barrio da destilería Dunwall. Gracias, Capitán Obvious. É o que todos queren. Moi ben. Vale, estou un pouco fodido. Se non encontro chave maestra. Que te ven, pringao. Home, se aquí estaba. Somos ben parvos. Ímoslo. Antes que non haxa moros na costa. Temos aquí a este señorito. Esperarei a que se mova un pouco, se non píllanme. Genial. Xusto diante das súas narices. Son un maestro. Que va, seguro que noutras circunstancias a mí estos tipos pillábanme á primeira. Moi ben, imos aló. Que non se diga que isto non foi fácil, aínda me poden pillar. Que coño estou mirando a pantalla, tío? Ou ti que como queres que xogue? En braille. En fin, sigamos. Parece que isto acabou. De momento. Que si, quero ir a Bottle Street. Que cona. Así que imos a recoller a recompensa. Guardamos esto. La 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 la. Mulleriña, onde andas? Hola. Sabía que no me decepcionarías. Ahora podré Ahora dame pasear oso por de la orilla balea. en paz. Y no me he olvidado de tu regalo. Adelante, sube, querido. Ah, encantadora. Se tuveras gatos, ao mellor gustábasme un pouco máis. Xa sei que hai unha runa cerca, que cona. Ala. Moi ben. E por aquí creo que sí que tamén había outra runa. Ui, que bonito é isto, eh. Oh, que é? Que é? Home, raparigo, Cuidado, corvo. que é da túa vida? La llaman Doña Andrajos. No reconocería su verdadero nombre, ni siquiera el de su familia. Pero un emperador suplicó por su mano hace mucho, y jóvenes ricos se enfrentaron por su amor. Ai, que tráxico. La vi compararlos a todos, considerar su valía y encontrarlos indignos. Entonces tomó otra decisión. Vas camino de ver al decano supremo, líder de un gran culto dedicado a aborrecerme. ¿Qué harás tú, me pregunto? Síntocho, forasteiro, pero eu estes jemanejes de ser a deidade dun culto a todo o rollo. Pero en fin, é outra pregunta que tería para o forasteiro. Por que esta No vella non ponía ten las gatos? galletitas saladas a la derecha Que en la era bandeja. que tivera gatos? Así que bueno, creo que por aquí, de momento, acaba a nosa partida. Síntovolo moito que non avanzara máis por o bulevar ese, que non me acordo o nombre ben, Atención, ciudadanos pero de fixemos unha quest. John Clavering Así Boulevard que queda designado como zona restringida de tránsito. Así que de momento Todo fixémolo ciudadano ben, verdad? es susceptible de ¿Verdad? sufrir registros o encarcelamiento Así a que bueno, discreción de la espero que vos Guardia. gustara todo esto. Non vos olvidedes de comentar, suscribir, toda a parafernalia. Así que ata outra.